O Souto do Mariscal, na finca galea de Alfoz, ten 4 novos castiñeiros. Son os que plantaron os 4 homenaxeados no Día do Mariscal Pardo de Cela, unha iniciativa que naceu hai xa 15 anos da man da Asociación Mundo Galea para destacar o labor de persoas que traballen a prol da Mariña. Como ejemplo, debo facer na nosa bisbarra, no aspecto, xa digo, cultural, empresarial. Tras a plantación, pasaron a formar parte da Orde de Mariscal, nun acto cargado de simbolismo. Rosa García, expresidenta da multinacional Alcoa en España, foi investida como nova dona de Sabela de Castro. Vinculada a Mariña desde os 5 anos, cando o seu pai puxo en marcha a Lumina, síntese unha Mariña máis. A verdade é que foi unha especie de mezcla de culturas e de xente de distintos lugares, e desde logo, pois os que non somos mariñanos como a min, que eu son villalbesa da Chaira, pois aprendimos a ser mariñanos e hoxe pois comportámonos e exercemos como tales. Entre os novos cabaleiros de Pardo de Cela, o madrileño Vicente Sempere, que tamén chegou a Mariña como traballador de Alúmina e foi pioneiro en numerosas iniciativas culturais. Empecé un pouco a convivir con la gente del pueblo e, pues, non sé, me entrou un pouco el tema de cultural bastante fuerte en el sentido de crear asociaciones y de la mano de Suso, pues entré en la Asociación Cultural O Feitizo y nos dedicamos a hacer un poco en plan de pioneros exposiciones por toda la Mariña. Tamén abriu camiños Enrique Penabaz, fundador da primeira Asociación Folclórica de Barreiros, Arco da Vella, e todo un embaixador da Mariña nas súas viaxes culturais. Sobre todo cando vas a fora de Galicia, logo non sempre chegou de onde eres, de onde eres. E, por exemplo, no noso caso que temos pues, ao lado da casa, porque somos amigales está mismo a 3 km da playa das Catarais, que xa empezamos a dicir eso, entón xa empezamos, oye, mira, que estos son de allá, mira, son de Luz, son de los que están allí, fuimos nosotros, a dónde vamos? Sempre se preguntan como poden facer para vir, entón, bueno, pues sínteste ben, dicir, bueno, pues mira, estou promocionando a miña zona. O cuarto investido como cabaleiro o escritor de Cervo, Paco Rivas. É un premio a aquelo que estás dedicando o teu tempo, a túa vida, eu digo a vida, a escribir sobre os meus, sobre a miña xente, sobre o meu mar, sobre as miñas costumes, sobre os que están por baixo, non sobre os que están por riba. Pero ademais deste acto, o Mundo Galea tamén promove a Ruta do Mariscal, da que autor o cronista oficial de Foz, Suso Fernández. Vale moito a pena facer solo visitar Mondoñedo, por exemplo, non? Solo visitar o Valadouro. É a belleza paisaxística do Valadouro, e todos os valores que encerra o Valadouro, non? O tes un Lorenzá. Unha ruta que percorre os puntos máis significativos de Pardo de Cela, un persoaxe histórico cargado de lenda. Todos estes, no fondo, son valores, os mesmos rigorosamente históricos como os legendarios, son valores de cultura popular, e todo isto, pois, cando lle mostras a xente e lle explicas, pois, a gran parte da xente quedas admirado, e dices, ai, que bonito, que con este paisaje, estas lendas, estas historias que tedes aquí, tedes un país maravilloso. A ruta abarca 5 concellos: Foz, Alfoz, Valadouro, Mondoñedo e Lourenzá.